para analizar o que pasa na cidade. A actualidade dende todos os puntos de vista. Hai debate todos os luns ás 12 na radio, na web e a través de Facebook Live. Radio Líder, o lugar onde Compostela opina. Un novo luns que chegou con hai debate aquí na radio, en Radio Líder Santiago. Imos a falar de dous asuntos nesta nova semana. Un ten que ver coa seguridade, coa sensación e cos datos dun aumento dos delitos en Santiago de Compostela que analizaremos agora, e tamén dese debate ou non dos comedores en Santiago de Compostela, unha nova licitación, unha nova serie de melloras, pero parece ser que a oposición non lle acaban de contentar. Vou dar, como sempre, a benvida aos participantes nesta nova entrega de Hai Debate. Miriam Louzao, BNG, moi bo día. Hola, que tal? Moi bo día. Borja Rubio, moi bo día, Partido Popular. Moi bo día. Marta Val, PSOE, moi bo día. Moi bo día. E María Rozas, moi bo día, Compostela Aberta. Moi bo día. Que tal, fostedes polo banquete de Conxo? Fomos. Sí, todo ben, todo correcto. Acompañou o tempo? Igual un poquinho de igual calor de máis, ¿no? pero cos traxes pois é peor, pero bueno. É verdade. Resistimos, aquí estamos. Bueno, non están afeitos esos traxes para as altas temperaturas. Verdade que non. Bueno, imos a falar do primeiro tema. Se están listos e dispostos os nosos convidados, Santiago de Compostela, que vive un momento de crecente preocupación. Os últimos datos indican que a capital galega ven de registrar en 2025 datos do Ministerio, un aumento de 2,9% nas infraccións penais con respecto a 2024, incremento especialmente significativo, roubos con violencia e intimidación, que medraron un 70%, tamén hai novos datos, se amplía un pouco a perspectiva, dende 2013 a delincuencia incrementouse un 44,5%, cunha aceleración notable a partir do ano 2022, e bueno, pois vemos día de hoxe todos levamos un móvil na man e, bueno, pois gravamos, compartimos, viralizamos moitas veces eses feitos, dos máis recentes na Praza Roxa, xoves, cunha navalla, en fin. Estamos ante feitos illados, a policía tamén, por certo, aproveitando ese cambio de ubicación, os sindicatos chamaban os medios de comunicación e tamén a propia policía falaba dun aumento da criminalidade en Santiago de Compostela. Estou falando da Policía Nacional. Que está a pasar en Santiago de Compostela? Son suficientes os efectivos? Non? Bueno, pois imos a debatir, se lles parece, sobre este asunto que tamén parece ser está pois preocupando os comerciantes. Miriam Louzao, que está ocurrindo en Compostela? É de gravidade? Ben, pois evidentemente vai a por diante que non nos gustan, como non lle gustan a ninguén, pois ningunha das novas que aparecen sobre casos de delincuencia, especialmente as que supoñen pois agresións ás persoas. Eso vai evidentemente por diante. Pero tamén me gustaría dicir que Santiago é unha cidade segura, tanto no contexto galego como no estatal. Aí están os datos, e ben é certo que a cidade pois está medrando nos últimos meses, nos últimos anos. As cidades canto máis grandes son, pois tamén teñen un índice maior de delincuencias, é unha cuestión estatística e polo tanto pois nós non íamos ser unha excepción nese sentido, pero si me gustaría destacar pois que en xeral Santiago é unha cidade segura, e creo que debemos todos tamén pois poñelo, telo en conta, non? En todo caso, o goberno municipal pois está continuamente en contacto coa delegación do goberno, coa Policía Nacional, que é quen ten pois, as competencias de seguridade, e a Policía Local a disposición absolutamente sempre de cuestións que a veces é mellor levar de maneira máis silenciada e máis, bueno, sabes que os cargos policiais sempre din que hai determinadas cuestións que igual non deberían dárselle tanta amplificación nos medios de comunicación, porque o que evitan é pois, poder dar a solución canto antes, e nese sentido tamén é certo que hoxe en día pois todos levamos, como dicías, unha cámara na man e tamén se amplifican determinadas situacións que suceden, non imos negar que suceden e que non deberían suceder, pero que igual tamén esa amplificación pode incluso pois facer un certo efecto chamada. Polo tanto, pois tamén hai unha chamada á cidadanía que deu aviso, pero igual tampouco é tan necesario facer esa, pois digamos, esa amplificación. Falaremos deses datos, falaremos e debatiremos, pero antes unha crónica da perspectiva que ten o Partido Popular pois destes datos que van en aumento. Eso sí que
que non é opinable porque sí que está sucedendo, como ben apunta o BNG. O Partido Popular, Borja? Era o que te iba a comentar, que o que é medible pois non é opinable. E ao final podemos falar por unha banda da sensación de inseguridade que hai na cidade a día de hoxe. Os que percorremos Compostela día a día podémolo escoitar pois en moitos comercios e moitos comerciantes. O que podemos ver que se fai eco as redes sociais, ou índonos a datos concretos, pois os datos do Ministerio. Decía a señora Louzao que a cidade está medrando, que é normal que en cidades máis grandes pois haxa pois máis incidentes. A realidade é que se nos comparamos con Lugo, que é unha cidade, poderíamos decir, similar, estamos 12 puntos por riba en canto a criminalidade e delitos, non? É dicir, Santiago de Compostela a día de hoxe ocupa o número 1 en Galicia de delitos. Eu coido que é moi preocupante o que deberíamos de focalizar moito en que xa non son, como decía o goberno inicialmente, casos aillados ou casos esporádicos, poderíamos decir, no momento no que pois nos últimos anos pelexas e rifas subiron aproximadamente un 78%, non? E isto é o que desgasta e vese todos os días, dende a Praza Roxa, como que comentabas ti, hai poucos días, ata roubos en Laraño, en Figueiras, é dicir, no rural compostelán, non? Cando falo dos comercios, porque eu coido que ás veces intentamos falar de estadísticas, non? De porcentaxes, dos datos do Ministerio, da propia Policía Nacional, que xa é en primeira persoa que di que hai un problema, que está aumentando a criminalidade, pero eu reitero, falando directamente, e como facemos nós, coido que o fan o resto de forzas desta corporación municipal con comerciantes e cidadáns de Santiago, pois frases como intentou roubar cando lle chamei a atención, escupime na cara, tiran nos paus e latas de cervexo ao escaparate da tenda, etcétera, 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 que nos topamos todos os días. Ahora seguiremos, pero unha primeira valoración tamén da perspectiva do PSOE. Do Partido Socialista, gracias. Bueno, a ver, dende o noso punto de vista, nos o que temos claro é que Santiago é unha cidade eminentemente segura. E os datos tamén o poñen de manifesto, e isto tamén é importante poñelo en riba da mesa. Sí que é verdade que nos delitos de tipo penal, e de acordo cos datos do Ministerio con respecto ao ano 2024, hubo un incremento de 2,93%, pero tamén é verdade que ese incremento débese sobre todo ao incremento dos ciberdelitos, porque de feito, se poñemos o foco nos delitos convencionales, prodúcese unha diminución do 0,95%, é dicir, de prácticamente 1%. Non quere isto decir que non debamos de estar pendentes deses dos ciberdelitos, que eso xa require pois unha técnica, entendemos que moito máis complexa, que vai máis alá da presencia de forzas e corpos de seguridade na rúa, pero nos delitos convencionais, por decirlo así, a pesar da diminución, sí que é verdade que temos que poñer o foco neses delitos que estamos vendo que se incrementan, que son os delitos, pois como decías ao principio, delitos vinculados a lesións e a riñas tumultuosas, que pasan de 59 a 82. É dicir, tamén hai que ver a porcentaxe en termos relativos. É dicir, que queremos decir con eso? Evidentemente, hai que poñer o foco en estos ámbitos, hai que poñer o foco no ocio nocturno, porque parece que estas situacións se dan sobre todo no ámbito do ocio nocturno, con lo cual, bueno, temos que prestar atención todas as forzas e corpos de seguridade en este ámbito, pero o que non podemos caer, eu penso e nós pensamos que non é unha boa estrategia, ou que non podemos caer en alarmismo, dicindo Santiago é unha cidade insegura, porque, bueno, se miramos tamén os datos en termos relativos, vemos que en este mesmo parámetro, delitos graves e menos graves de lesións e riñas tumultuosas, Ferrol sobe un 83% con respecto ao ano 2024. Ahora mesmo non teño os datos en termos absolutos de Ferrol, é dicir, o digo porque sempre hai que ver as cousas así. Entonces, a nosa postura é que Santiago é segura, evidentemente temos que poñer o foco, bueno, pois, a ver que pasa en esos conflitos que se xeran no ámbito ou no entorno do ocio nocturno, pois bueno, para tratar de atallalos e que se produza unha diminución. Aumento de poboación, ocio nocturno, bueno, van saliendo quizás algún dos aspectos que poderían estar relacionados con ese aumento, pero María Rozas, Compostela Aberta. Pois eu vou a comentar algo que quero comezar por aí, que comentamos e dixemos en diferentes ocasións dende o goberno municipal e o
concelleiro de Seguridade de Sanduro, non? É bueno repetir porque creo que é importante, porque ás veces se manipulan ou se quere trasladar visións que non son as acertadas, non? O goberno non lle resta ningún tipo de importancia a calquer tipo de delito que aconteza na nosa cidade. Aconteceno, entonces, por tanto, nos preocupa e nos ocupa. Pero tamén quero trasladar que facer unha utilización para trasladar unha imaxe de Santiago que non é a realidade non é algo positivo nin para a cidade nin para ninguén, non? Digo isto porque os datos que temos sobre a mesa, por suposto hai un incremento que é o que se está falando agora de o apartado de delitos menores e de pelesas, pero a criminalidade convencional baixa en comparación co 2024, acaba de decirlo a voceira do Partido Socialista, baixa un 1% en comparación do 2024, non é algo tan significativo, pero que quero trasladar é que non se incrementa, e que se incrementan os delitos penais é por algo que non acontecía no 2013, e por eso os datos non son comparables co 2013, porque o incremento máis significativo en delitos penais é a ciberdelincuencia, que é unha realidade que non tiñamos antes. Esa enfocándonos na tipoloxía concreta das pelesas, que tal vez esa o que máis destaca deses datos do Ministerio sobre a situación de criminalidade de Santiago, porque incrementan, como se comentou antes, creo que tamén debemos de facer unha comparación de que está a acontecer en outras cidades. E a min comparar Santiago con Lugo, con todo o meu aprecio a Lugo, non me parece que sexa unha comparación a caída, porque pode ter Lugo unha población similar, pero dende logo non ten a población vinculada que ten Santiago, non ten a presión turística que ten Santiago, nin ten a realidade que é Santiago, non? Entón, que acontece en outras cidades? En Ferrol, precisamente, ese apartado de pelesas viuse incrementado no ano 2025 en comparación co 2024 en un 83%. En Ferrol gobernado polo Partido Popular, e quero tamén insistir nesto porque aquí parece que en función da cor política que goberne pois danse unhas instruccións á Policía Local ou á Policía Nacional diferente. Esta imaxe que estivo trasladando o Partido Popular estes días, non? En Ferrol incrementou un 83% as pelesas. En Coruña, Partido Socialista incrementou un 68%. En Santiago, efectivamente, tamén incrementou. Pero creo que é unha cuestión que se ten que mirar desde unha óptica máis global que centrarnos na cuestión de Santiago. E despois unha última cuestión. A Policía Nacional e a Policía Local, por suposto, fan o seu traballo. Decía o Álvaro ao principio, son suficientes os efectivos? Non, claramente non son suficientes. É algo no que se ven poñendo foco desde fai tempo. Hai poucos efectivos, pero tampouco hai solucións tal e como está a legislación e a normativa para solucións que sexan milagrosas de poder incrementar ese número de efectivos polo menos no ámbito local dun ano para outro. Pero a min constame que fan o seu traballo. Eu vou poñer un último exemplo para demostrar isto. Non fai moito tempo, eu creo que foi cara a finais do ano pasado, hubo un incremento de roubos que todos recordamos ese Nadal, onde hubo un incremento significativo de roubos. Eu recordo, seguro que todo o mundo tamén, esas declaracións escandalosas e alarmistas que trasladaba o Partido Popular, que parecía que en vez de Santiago de Compostela vivíamos no Brons, e sin quitarlle importancia a que houve un incremento de roubos, a Policía Nacional e a Policía Local pois montaron un dispositivo e agora ese incremento de roubos xa non é tal, de feito estabilizáronse. Entón, o traballo que fai a policía, que fan as forzas de seguridade, ás veces non se ve, é invisible, pero fanno, quitando que... Pediu a Miriam Louzao. Sí, bueno, empezando por isto último e destacando que eu creo que tamén as persoas que ocupamos cargos políticos temos unha responsabilidade tamén da mensaxe que lanzamos á cidadanía. É certo, e a min gustaríame tamén facer unha reflexión a respecto de que vivimos nunha sociedade cada vez máis violenta en xeral e cada vez máis encrispada e cada vez máis enfadada, e iso tampouco axuda a unha boa convivencia. Tamén é certo que hai situacións de vulnerabilidade que tampouco
tampouco que debemos desde as administracións traballar para mellorar esas situacións e non para situar a esas persoas digamos nas marxes e seguir destacando, non, pois os comportamentos que poden conlevar determinadas situacións moi complicadas e que o que facemos é pois criminalizalas, non, de algunha forma. En ese sentido, eu creo que nós tamén temos que ter esa responsabilidade. Hoxe mesmo, ás 12, había un minuto de silencio diante do Pazo de Raxoi polo asasinato de 3 mulleres, é dicir, a violencia está na nosa sociedade e desde as forzas políticas debemos de traballar para intentar paliar iso. Tamén, nese sentido, me gustaría destacar o que acaba de comentar María, que parece dá a sensación como de que cada vez que non goberna o Partido Popular hai como unha indicación a policía, a local, a nacional, para que non tomen medidas, e iso é absolutamente falso. E nese sentido, gustaríame facer unha reflexión que me parece moi curioso que o señor Borja Rubio utilice hoxe o exemplo do partido, de Lugo. Pareceme moi curioso que utilice o exemplo de Lugo, que parece que de repente agora en Lugo xa as estadísticas son moi boas, porque claro, é que non hai máis que poñer no buscador Lugo, Partido Popular, Seguridade, e aparecen 200.000 noticias nas que a señora Candia e o Partido Popular destaca a situación terrible de inseguridade que hai nas rúas de Lugo, con cuestións como non o día a señora Candia, dio a veciñanza, etc., hasta hai pois un par de meses. Entonces, evidentemente, nin a situación era tan dramática antes, nin era tan dramática agora, e explícome, e vaya por diante, porque con isto faise apreciacións bastante tendenciosas, que quero tamén destacar o que dixen ao comezo, que por suposto que estamos preocupadas e ocupadas, como dicía a señora Rozas, por esta situación, e que se traballa para que se palíen estas circunstancias que non son boas para ninguén, e solidarizámonos coas vítimas. Pero parece que o Partido Popular utiliza, non parece, os datos están aí, a seguridade sempre como un elemento para atizarlle o goberno de turno cando non goberna, e a min pareceme cando menos irresponsable. Partido Popular, Borja. Abrallante. Acaban de vincular a situacións de vulnerabilidade, o turismo, falando máis polo mío dos datos de Ferrol que os de Santiago de Compostela, falando de Elena Candia de Lugo, cando o único paralelismo que foi o número de habitantes, porque o argumento da concelleira, a señora Luzao, foi que como aumentaba o número de poboación, aumentaban os delitos, e non é unha relación, non ten unha correlación así estreita e directa, non? A min pareceme que vostedes, como sempre, queren facer oposición a oposición, non? É dicir, estamos falando de que quen alerta dun problema non é crear alarma. Vostedes levan de costas os 3 últimos anos, os 3 anos que levan gobernando hacia isto, e hai moitas declaracións da alcaldesa de Santiago de Compostela e do concelleiro de Seguridade ao longo destes anos dicindo que eran casos puntuais. E non son casos puntuais. E non son solo casos de ocio nocturno, porque outro día na Plaza Roja non era ocio nocturno, porque os comerciantes cando lle rouban ás 4 da tarde non é ocio nocturno, porque a sensación de inseguridade que teñen persoas para poder chegar á súa casa non se fan solo ou non suceden solo pola noite. Entón, nós non estamos dicindo ou non queremos alarmar a xente de Santiago, poñemos negro sobre blanco que non está funcionando a cousa. É tan sinxelo como iso. E diante diso, buscamos excusas. E hoxe xa é abrallante. Por un lado saleu o turismo, que xa é algo impresionante, porque nos vídeos nas preocupacións e nos roubos da cidade, eu coido que non está vinculado ao turismo. Por exemplo, non? Entón, que a cidade medra, sí. Que os dispositivos e o persoal das policías fan o seu traballo, por suposto que sí, o millor que poden coas ferramentas que se lle dan. Levamos 3 anos pedindo, por exemplo, que se instalen cámaras de seguridade en toda a cidade e que graven. Iso parece que é unha liña infranqueable para este goberno municipal. E non me saen con datos de Madrid, de Valladolid, de León, de Sevilla ou de Johannesburgo, do número de cámaras que teñen ou como aumentan os delitos. Só unha cousiña. Cando falamos de roubos con violencia era un 72%, pero roubos con forza en domicilios medrou un 16% tamén en Santiago. E eu repito, podemos seguir aquí durante unha hora, durante un ano que queda de mandato, falando de estadísticas, intentando revolver e remexer as estadísticas do Ministerio ou da Policía ou calquera outra estadística para ver a quen dá a razón, porque parece que isto é de dar e quitar razóns. E o que lles pido é que vayan aos comercios, que vayan á cidade, que falen cos composteláns, que pregunten na calle, que pregunten na rúa se realmente a xente non ten esta percepción. Porque o problema é tamén ter esa percepción por parte da cidadanía. Hai poucos días tamén unha coñecida influencer denunciou que sufrira un intento de agresión. Ben é certo que as imaxes da Praza Roxa xente nova
que xa leva unha navalla no bolsillo, penso que de forma premeditada, a drogodependencia, que tamén falamos con moitas comunidades de veciños que parece que está aflorando e que tamén soe ir asociada a roubos, ocio nocturno, pero non só ocio nocturno. Analízase o conxunto de que está ocurrindo para revertilo. Tamén se falaba de ter máis videovixiancia que poida coartar todo isto. Bueno, eu digo, se me permitides, a ver, evidentemente eu creo que hai que buscar sempre todo tipo de solucións e todo tipo de alternativas que se poida poñer en riba da mesa para diminuir un indicador, digo, falando en términos estadísticos, incluso aínda que baixen, o sea, é dicir, ahora estábamos falando do tema de roubos con forza en domicilios, bueno, pasouse de 95 a 111, é dicir, hai que velo todo sempre en termos relativos. É importante, aínda que baixara, aínda que pasaran de 95 a 50, claro que son importantes, e claro que hai que adoptar medidas e explorar todo tipo de alternativas. Incluso, pois miren, pois ver ou analizar si a opción esa das videocámaras ou, é dicir, antes de poñelas, evidentemente, analizar e buscar históricos, si poden ser efectivos. Pero o que realmente nos parece unha irresponsabilidade, e a verdade é que é así, nos parece unha irresponsabilidade que se traslade unha imaxe de Santiago que parece que isto non sei, como decía a concelleira, a tenente de alcaldesa, que isto é el Bronx, e vai ser que non. Nos parece irresponsable, nós tamén nos movemos por Santiago, e claro que sí, compartimos a preocupación de comerciantes que dicen, bueno, pues temos que prestar atención a isto, pero non son todos os comerciantes, non é toda a ciudadanía, non, señor Borja, de verdade, porque nós tamén, os comerciantes nos non bueno temos que prestar atención, os comerciantes cos que pode falar vostede din cousas bastante máis grosas e que estou filtrando moito a hora de expoñelas. A ver, o que trato de decir non é que din, aínda jolín, que sean... que estou un pouco así intranquilo ou intranquila, non din eso. Vale, pero o que trato de decir é dicir, sexa o número que sexa, claro que hai que abordar o tema, pero o que non se pode facer, e é unha absoluta irresponsabilidade, é crear unha imaxe de Santiago como se fose unha cidade insegura. Pero que a imaxe de cidade non a creamos nós, a crea o goberno que leva 3 anos sen facer absolutamente nada neste eido. A ver, señor Rubio, hai unha proposta ou unha medida nos últimos 3 anos deste goberno que dixera algo. Podo acabar eu? A vostedes esencialmente lle preocupan os delitos convencionais, verdade? Non, preocupanos todos os delitos. Bueno, pois os delitos convencionais produces unha baixada do 0,95%. Ah, bueno, perdón, claro. Entón, no, pero é que son os delitos realmente... No, pero son os delitos, seamos realistas, son os delitos dos que estamos a falar aquí, ou me equivoco? Somos os delitos dos que estamos a falar aquí, vale? Produces unha diminución, pero que, aínda que se produza unha diminución, claro que sí, claro que nos decimos que hai que ver que pasa cos roubos, que hai que ver que pasa co incremento dos roubos con violencia, porque se produce un incremento importante, e é verdade, e hai que abordalo, pero iso non quere dicir que Santiago sexa unha cidade insegura, porque non o é. É dicir o contrario, é realmente crear unha sensación de alarma que, bueno, sí, que igual nos leva á conclusión que depende quen goberne, porque é verdade que Lugo agora pois cambiou de color de alcaldía. Estes datos son de 2025. Esa parece que os datos hai que leelos de outra maneira. Non, pode lelos de Ferrol tamén, non hai problema, que ten unha ratio menor que a de Santiago. Bueno, xa parece que os datos hai que lelos de outra maneira, hai que ser responsables. Hai que ser responsables. Non se pode xogar con un tema tan delicado. Xogan vostedes. No. É que moitas veces, ahora lle dou paso a María, os que nos dedicamos a informar de o que ocurre, sobre todo a nivel local do día a día, e o capítulo de sucesos é o que máis interesa a ciudadanía, é o que máis se lee, é normal, porque afecta. E tamén é certo que non contamos da misa a metade porque moitas veces non chega por esa pulcritude que teñen a policía, pero ben é certo que contas populares bueno, como Salseo ou demais, onde é a propia xente a que participa de forma activa creando contido, o capítulo de sucesos está crecendo, dende unha rotura de cristais dun coche, algo que a ninguén lle gusta que ocorra, ata cousas moito máis preocupantes de denuncias desta persoa estáme acosando. Son contas de Instagram, que non é un medio de comunicación. E sí que notamos un incremento bastante importante tamén nese tipo de... Eu só quero dar un dato moi breve. Digo porque estou vendo aquí así. A percepción, vamos, a percepción... Ver as estadísticas, miren. Rouba con forza en domicilios, establecementos e outras instalacións. No ano 2023 había 263. Agora hai 203, quero decir que claro que sí, é dicir, aínda que sea un 2 e 3, hai que prestarlle atención, e desde logo que as redes sociales tamén
teñen un efecto pois que, bueno, que permiten, pois non sei se, bueno, non vou a dicir, pero bueno, dende logo darlle máis visualizacións. Pero bueno, María, sí, este é un debate case eterno, non? Acontece máis ou sabemos, estamos máis en coñecemento de que sabemos que acontece. E creo que isto se pode trasladar a moitísimas cuestións, non só ao tema da criminalidade que estamos a falar. E vou poñer un exemplo, está poñendo o foco o Partido Popular, agora acaba de mencionar o incremento de roubos con forza en domicilios do 2024 ao 2025, que efectivamente se incrementou un 16%, e que temos agora mesmo 111, tivemos no 2025 111 roubos con forza en domicilio, e un pode pensar, incrementáronse, houve un incremento importante, temos máis roubos en domicilio, claro. Pero se nos vamos aos datos do 2014 é que resulta que no ano 2014 fai 11 anos con menos poboación vinculada, gobernando tamén o Partido Popular, houbo 122 roubos con forza en domicilio, é dicir, no 2014 había máis roubos en domicilio, houbo naquel momento dos que hai agora mesmo. Sen embargo, o Partido Popular non lo está feando agora ese incremento. Eu insisto no mesmo que dixeron as miñas compañeiras Miriam Louzao e Marta Abal. Nos preocupa calquera, aínda que só houbera un roubo, é preocupante, hai que mirar como actuar, aínda que só houbera unha pelesa, claro que sí, pero este discurso que traslada o Partido Popular é demagóxico. O discurso da preocupación pola seguridade é demagóxico porque o saca sempre alá onde non goberna. Acaba de poñernos o exemplo da cidade de Lugo como segura e ao mesmo tempo vemos as declaracións que fai o Partido Popular, as mesmas declaracións que fai o Partido Popular en Lugo dicindo que é insegura. Bueno, acaba de decir que nos comparáramos con Lugo. En número de habitantes e incremento da criminalidade, que foi o patrón que dixo. Pois no Partido Popular en Lugo a cidade é insegura. Deixen de manipular que o que fan continua e habitualmente. Quero rematar cunha cuestión. Claro, cales son as solucións? Porque aquí podemos debatir sobre as percepcións das xentes, sobre a situación de inseguridade, sobre a preocupación do comercio, que é real, porque tivemos fai un ano unha ola de roubos importante e aínda tamén están acontecendo roubos, aínda que menos. Pero cales son as solucións que poñemos sobre a mesa? Nos, xa dixemos aquí, creo que tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista como Compostela Aberta, que efectivamente sería interesante ter máis policía, pero temos a que temos e traballan de forma coordinada en eso, están traballando desde fai moito tempo. O Partido Popular fala da solución máxica das cámaras de vixianza. E decía a voceira do Partido Socialista que o mellor sería interesante analizalo. Eu voulle trasladar a análise que fixo a Policía Local de outros datos, de outros lugares, para ver se realmente esa é unha solución. En Santiago temos agora mesmo 140 cámaras municipais, que é unha parece un dato importante. Eu creo que a xente non é consciente do número que sai de cámaras. 50 gravan, funcionan todas, 50 gravan, porque algunhas son para cuestións de tráfico. Esas son as cámaras que temos en Santiago. E quería dar outro dato. Houve lugares onde este mesmo discurso fomentado pola ultradereita, por Vox, levou a que se contrataran máis cámaras de videovixianza. Non se ría, voulle dar un dato. Creo que estamos falando de datos. Comunidade de Concello de Madrid, fomentado por o que lle trasladou Vox, acordado con Vox, triplicou o número de cámaras de videovixianza, que me quero imaginar que no Concello de Madrid eso ten que ser unha barbaridade, se as triplicou o número de cámaras de videovixianza. E que pasou nese tempo? Pois que os homicidios e os asasinatos medraron un 70%. Cos homicidios e asasinatos en grado de tentativa subiron un 9%. Cos delitos de lesións e pelesas medraron un 12%. Cos delitos contra a liberdade sexual medraron un 6%. E cos delitos de tráfico de drogas subiron un 26%. Así que eu fágome esta pregunta e esta reflexión. Son as cámaras de videovixianza que tanto nos traslada o Partido Popular, que temos que poñer, que somos criticadas pleno tras pleno por non poñelas e supostamente por non poñelas somos cómplices, parece, de non querer facer nada no Concello de Santiago relacionada ca seguridade. Son a solución esas cámaras de videovixianza? Os datos demóstranos que... Engade algo máis, Miriam, e despois o Borja.
Ben, é que, a ver, é evidente que, como dicía a señora Val, aínda que baixen os delitos, hasta que non sexan cero, temos que seguir preocupadas, e así estamos. A min o que me parece terrible, de verdade, é que a mensaxe que se traslada é que Santiago é unha cidade moi insegura por culpa das decisións que toma o seu goberno municipal, que ademais tampouco ten as competencias na maioría destes delitos dos que estamos falando. No. Ao final, o que están facendo vostedes é, de alguna forma, decir que a policía municipal, que a policía... que todos os corpos e forzas de seguridade do Estado están deixando de facer o seu traballo por unha orde política, e que non sei se nos damos conta do gravísimo que é isto. Entón, o señor Rubio, pois, dalle a risa ou bracea ou o que sexa, pero é que é a realidade, é o que vostedes están transmitindo. É ridículo o nivel de argumentos que está utilizando. Bueno, eu non lle faltei o respeto aos seus argumentos. Os meus podenlle parecer ridículos, pero estou na miña quenda de palabra e podo utilizala. Isto é un debate, non é un pleno municipal, co cal hai certa interrupción esa licencia. Pois nada, fale vostede, non hai problema. Non, perdón. Remate, vale. Ben, pois o que estaba intentando dicir é que vostede dixo que poñía como exemplo e comparaba con Lugo porque tiña aproximadamente o mesmo número de habitantes. Eu o que dixen foi que nas cidades canto máis grandes as taxas de delincuencia eran maiores, non o estou inventando, é unha realidade. Vostede casualmente comparounos con Lugo e agora está dicindo que é real, que Lugo non ten uns datos malos de delincuencia. Seguramente sexa así. O que eu estou dicindo e poñendo sobre a mesa é que con eses mesmos datos vostedes hasta fai un mes continuamente facían declaracións e pode doadísimo meteo vostede en Google e aparecenlle miles de novas nas que o Partido Popular dicía que había unha situación terrible de inseguridade en Lugo. E vostede mesmo está dicindo que non era así, pero dio agora. Entón, ese para min é o problema principal, que se utilice algo tan sensible e tan relevante como arma arroxadiza, que me parece moi irresponsable. Vostede, por exemplo, agora seguía nesa cuestión tendenciosa de misturar, de falan vostedes de turismo. O único que dixo a señora Rozas é que non se pode comparar Lugo con Santiago nunha cuestión que é na poboación flotante que ten. Ten o mesmo número aproximado de cidadanía empadronada, pero é evidente, e iso non o discutiremos, que en canto a turismo e persoas que chegan para facer xestións, a poboación flotante de Compostela é moito maior que a de Lugo. Foi o único que dixo, pero si lle digo un dato que está compartido xa co sector turístico, que si lle está afectando a Compostela a mensaxe que se está trasladando fora de que Santiago é unha cidade insegura na que a xente vai con medo. E que pode parecer a vostede o que queira, contraste co sector. É unha realidade transmitida polo sector nas reunións que temos, de que esa sensación que se está trasladando de Compostela que non é certa, claro que afecta, evidentemente afecta. E matizo, e volvo a matizar de novo, por se acaso que nos solidarizamos con todas as persoas. E falaba vostede de inseguridade e de medo para volver a casa, seguro que as 3 persoas que acompañamos na mesa sabemos o que iso, lamentablemente. Pero desde fai moitos anos, non desde que está este goberno, e teremos que traballar para paliar esa situación e para que ninguén teña que sufrir nin pasar medo para camiñar por ningún sitio. Pero que parece que vostedes din que esa é unha cuestión que é froito das decisións políticas que toma este goberno, e para min iso é o grave. Eu quería sacar outro tema a colación, pero sei que a metade dos intervintes teñen que fuxir deste estudio por cuestións de programáticas en 8 minutos. Turno de quenda para Borja, se vos parece ben o tema dos comedores, o deixamos para o luns que ven, se vos parece ben, para poder analizalo con detalle. Un non sei se en 7 minutos dará tempo. Pois eu casi que era partidaria. Dará tempo? Vale, perfecto, pois o sacamos, pero antes Borja Rubio, veña. Antes Borja, para finalizar esta quenda da seguridade. E veña, 7 minutos que poñemos ese outro tema en riba da mesa. É abrallante a arte que se ten do goberno municipal para manipular as declaracións ao longo destes 3 anos por parte do Partido Popular, non? É abrallante a lixereza coa que se dan argumentos e despois se intenta matizar. É abrallante que se diga, acaba de deslizar a concelleira de Turismo, que o sector do turismo, un dos principais problemas que ve para que a xente veña a Santiago non son as políticas nefastas en materia de turismo deste goberno municipal, sino que é que o Partido Popular di que esta é unha cidade insegura. E Álvaro, decíalo ti hai un ratiño, é dicir, eles poden intentar controlar o relato que sai nos medios de comunicación, poden intentar maquillar os datos estadísticos, poden intentar decir que están preocupadas e preocupados e que traballan arreo para melloralo, e a realidade é que nos últimos 3 anos non se ten tomado ningunha sola medida por parte do goberno municipal, e apareceme moi perigoso tamén algo que deslizou
a señora Louzao que nos decimos que o goberno municipal lle dá instruccións á policía para non... Pero eso é unha barbaridade, señora Louzao. Eu convido a que despois volva a ver esta tertulia e poida pensar no que acaba de decir. En ningún momento nos dixemos iso. O que decimos é que este goberno municipal ten a obligación de dotar de máis recursos os corpos e forzas de seguridade do Estado, que pode mellorar a iluminación, do Estado témolo un poquinho complicado, que pode mellorar, entendeume perfectamente, señora Rozas. Encántame que se quede con ese dato anecdótico do meu erro. Non, é que creo que puso foco en algo moi importante, que a maior parte dos delitos que se cometen son competencias das forzas do Estado, das forzas de seguridade do Estado. Señora Rozas, porque hai que recordar que a Policía Local ten competencias en tráfico, ten competencias en pequenas... Do meu erro ahora de... Pero temos que prever. Ahora de facer prevención, verdad? Bueno, claro que digo, porque comparábame con Lugo por número de habitantes. Vale. Bueno, quedou claro. Brevemente, Lidia, por alusións brevemente. Sí, por concretar o que eu digo é que se vostedes están insinuando iso, porque claro, evidentemente, se o problema é as decisións deste goberno, que pois entendo que pensan vostedes que a inacción deste goberno, non, pero vostede de verdade estás escoitando. Non sei cal é a proposta, que poñer máis das cámaras. Das 8.000 propostas que levamos feito nos últimos 3 anos en pleno municipal, con votos favorables dos outros grupos municipais. Eu non lle coñezo ningunha proposta en seguridade realista. Insultante. Estou enfadado cando se intenta manipular a información. Sacaremos este tema brevemente, Miriam. Eu simplemente dicir eso, a proposta das videocámaras que se falou moitas veces no pleno xa se lle deu resposta, eu era o único que dicía, en todo caso, evidentemente os membros das forzas e corpos de seguridade do Estado nós non podemos aumentalos, o que si podemos é a Policía Local, xa se fixo, fómonos o máximo da taxa de reposición de efectivos, e para que, evidentemente, dicindo que tiña que haber máis Policía Local para as competencias que ten a Policía Local, o señor Berea dixo unha vez que el podía facer así cunha variña máxica e ter 100 e pico policías máis, xa non é variña, é coñecemento. Non é coñecemento, por algún motivo non fixo vostede mención a eso. É algo que vostedes non teñen. No, mire, vai disculpar. É algo que máis ben, o que non temos, que sí que ten o Borja Berea, é que somos persoas que non engañamos. Non, xa se viu aquí, neste momentiño. Bueno, señor Borja Rubio, ter 100 policías nun ano é unha mentira, con todas esas palabras. Absolutamente unha mentira. É imposible, é imposible. Este tema, solo por rematar, xa sabía eu que este tema iba é posible cortalo. É que poñelo de primeiro. Pero claro, se queremos, bueno, outro tamén se queremos falar do outro asunto, imos rematando. Simplemente dicir que eu non dixen, como di vostede, non poña na miña boca palabras que non dixen que era o principal problema do sector turístico. Dixen que había unha preocupación no sector, en unha parte do sector, a respecto da mensaxe, da imaxe que se está trasladando de Santiago de Compostela, que é incerta. E iso é evidente que hai problemas, é evidente que hai delincuencia, pero vostedes están trasladando que a situación empeorou tantísimo que efectivamente, como dicía a señora Aval ou a señora Rozas, isto parece o Bronx. E iso transmítese, e iso non é bo para o sector turístico, e iso é unha realidade. Bueno, poderíamos seguir, pero imos abrir os minutos que resten para poñer en riba da mesa brevemente outro tema, o dos comedores escolares de Santiago. O Concello vende a aprobar hai poucos días unha nova contratación dos servizos, máis investimento, máis persoal, adaptación ás novas normas de alimentación, etcétera. Pero, de novo, dende a oposición, máis concretamente dende o Partido Popular, pois exixen que o modelo non lles acaba de gustar. Imos debatir sobre este asunto dos comedores escolares. Se que hai algo de debate, queremos coñecer un pouco que hai de maneira sintética todo, para entrar xa na recta final. Insisto que todos os nos vémonos aquí de novo, haberá tempo de retomar calquera outro asunto que queden flecos por deixar clara a cidadanía. Empezamos por este. Sí, é evidente que deste tema seguro que falamos moitas veces no vindeiro ano e además creo que é importante nos o que estamos traballando en unha comisión da que formamos parte todos as persoas que nos grupos municipais, que o que ten que aprobar é a memoria que xustifique cal é a mellor forma de prestar este servizo, porque cando o Partido Popular asumiu este servizo que hasta o momento estaban prestando as AMPAs, non fixo ese traballo de analizar cal é a mellor forma de prestalo e veuse prestar
prestando pois durante todos estes anos cun contrato de servizos. Por tanto, agora estamos analizando cal é a mellor forma. E dentro desa memoria que se fixo, pois a conclusión a que se chegou, pero aínda temos que votala, nos cando dixemos públicamente xa informamos que esa era a conclusión, que é unha empresa pública, pero que evidentemente hai que volver a esa comisión a votalo e ademais que ten que decidilo o pleno municipal. Para nós o importante é que sexa unha xestión que se faga con persoal municipal, porque entendemos que é a mellor forma de prestar o servizo, pero que ademais os datos económicos avalan que é tamén a mellor, a máis económica e sustentable para facelo. Claro, hai moitísimos argumentos que agora non me dá tempo de indicar aquí, porque tamén entendo que pero falaremos noutra ocasión. Efectivamente. Partido Popular. É complicado porque é moi é complicado sintetizar, pero bueno, unha primeira valoración dos distintos puntos de vista que pode ter un sobre os comedores. Coido que é un tema que nos apaixoa ás que estamos nesta mesa, non? Hai algo que é fácil. Podoche facer incluso a pregunta a ti directamente, Álvaro, que é se cando se fai a comida nunha nave e se reparte a colexios, eso chamase catering de toda a vida. O sistema que temos agora mesmo no Concello de Santiago é un sistema que se fai nunha nave e se reparte a colexios. O novo sistema que quere facer este goberno como algo rupturista, impresionante, novedoso e que vai a ser unha revolución absoluta nos comedores escolares é fabricar nunha cociña, cociñar nunha nave e repartir a colexios. A partir de aí, a normativa estatal que se vende modificar no 2025 é exactamente igual se cociñe nunha cociña por unha licitación como saca agora o goberno ata que non ten este sistema perfilado, é a mesma para iso que para unha cociña, como día a concelleira Louzao, xestionada directamente de xeito municipal. Nos o que decimos é que este non é o modelo que queremos. Este non é o modelo que leva prometendo o Bloque Nacionalista Galego todos estes anos. Entón, ou mentían cando prometían unha rede de cociñas públicas, ou o fan agora dicindo que non é posible crear unha rede de cociñas públicas. Non hai máis opcións. Haberá unha segunda volta, antes o Haberá Grupo unha segunda Socialista. volta. Nos o que decimos é que, bueno, para esta viaxe non facían falta tantas alforxas, porque ao fin e ao cabo nos estamos a quedar co modelo que temos na actualidade. Evidentemente todo é susceptible de mellora, incrementando recursos, incrementando a ratios, que iso é un tema que está por ver, porque eu creo que máis que se incrementar na nova licitación se diminúen, pero bueno, xa falaremos. Pero para esta viaxe non facían falta tantas alforxas, eso en primeiro lugar, porque o sistema é esencialmente o mesmo, cociña central e distribución a colexios e a escolas unitarias. E despois tamén, dende o punto de vista do estudo, nos xa vixemos en comisión, a ver, este estudo nos parece un poquinho máis completo co estudo económico da auga, eso que vaya por diante, máis completo, porque se analizan parámetros que no estudo do ciclo integral da auga, que, bueno, como con máis peso económico, por decirlo así, non se analizan, pero, sin embargo, pois dista moito de ser un estudo de ser un estudo concluinte. De feito, non se fai un análisis da sensibilidade deste sistema ao longo dos anos, algo que debe ser básico para crear unha empresa pública. Non se fai un análisis da evolución da demanda a 10 anos, solo se analiza a 3 anos, e, de feito, pártese dunha estimación moi optimista da demanda. É un estudo nese sentido que non pode ser concluinte. E máis, isto tamén moi importante, na propia comisión se nos advertiu que unha vez que se recaben os informes preceptivos, igual a conclusión pode ser diferente. Entonces, nos parece pouco atinadas as declaracións da alcaldesa, indicando e xa dando por feito, porque a FAMPA así tamén o diu por feito, que se iba a crear unha sociedade limitada mercantil, cando os que estamos na comisión sabemos que os estudos para nada son concluintes. Vaise quedar sin tinta Miriam Louzao de tanto escribir, pero tamén quedamos sen tempo. É un tema moi denso. Tamén quedamos sen tinta. Son moi breve para deixarlle tempo á Concelleira de Educación, que a proposta sae do seu departamento. Eu só quero facer un apunte. Levamos moitísimos anos en Santiago co debate sobre o mellor modelo de comedor escolar. Eu, sempre que recordo este debate, sempre recordo que se puso como exemplo un concello limítrofe de o servizo que prestaba de comedor escolar. E vou dicilo con nome e apelidos, en concreto o Concello de Ames. Entón, a pregunta é: que servizo, que xestión ten o Concello de Ames que é posto como exemplo en todos os ámbitos como concello galego que presta un bo servizo de comedor escolar para a súa poboación, que de feito ten a poboación máis nova, unha das poboacións máis novas de toda Galicia?
é moi diferente o que propón o Concello de Santiago. Pois aínda que, bueno, en unha semana pode revirar a actualidade, pero comprométome as seguintes semanas sen nada colle maior relevancia a abordar este tema, pero, Miriam... Pois, por rematar e moi brevemente, efectivamente, creo que lle a decir a señora Marta Val, que o curioso é que compañeras súas de organización, aínda non hai moito no Parlamento galego, poñían como exemplo a cociña central, dicías así, tal cual, de Ames, porque o relevante é que se cociña, como se reparte, poñíano como exemplo para que a Xunta de Galicia copiara este modelo, e agora a señora Marta Val parecelle que non é apropiado, que non fan falta como é, para chegar a esta viaxe este modelo, efectivamente, non fan falta tantas alforxas para este viaxe, porque o fin da viaxe parece que non é óptimo para os nenos e nenas compostelás, cando sí que é un exemplo para os nenos e nenas de Ames, e incluso levando premios este modelo. Eu comparto esas palabras de Patricia Iglesias no Parlamento galego, de que é un modelo que funciona, que mellora moitísimo ao contrato de servizos. Pero tamén me gustaría matizar en relación ao que dixo o señor Rubio, e seguro que a señora Val está de acordo conmigo, en que o que me parece absolutamente impresentable é que o Partido Popular teña algo que dicir incluso neste asunto, porque que a Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia, no, no, o Partido Popular o que teñen que facer é asumir as súas competencias e poñelas en marcha. 2012 e a Xunta de Galicia, tertulia rematada xa. A Xunta entendo que lle moleste, pero é a realidade, señor Rubio, sentimos lo que teña que vir vostede aquí a representar o Partido Popular. A Xunta de Galicia non asume as competencias en comedores escolares cando nós, vaya por diante, creemos que debe ser unha competencia educativa, pero non o é neste momento, porque así o considera a Xunta de Galicia. Entón teñen que os concellos asumir e poñer en marcha este servizo. Non é que a realidade un millón de euros case para a creación da cociña. Se me deixa falar, señor Rubio, porque hoxe estaba, eu non interrumpín a vostede. É que é imposible, de verdade. É que está moi molesto, porque claro, entendo que é complicado defender isto desde o Partido Popular. Ben, entón o que é alucinante é que o Partido Popular veña a darnos clases de como se fai fagano vostedes, sen ningún problema. Se mañá a Xunta de Galicia é capaz de facer unha cociña en cada escola de Compostela, estupendo. Que sabe que pasa? Que é imposible. Eu quería decir, é imposible. Pois moi brevemente, só por rematar. Este servizo está o prestando o Concello de Santiago, por tanto, ten que facer esa comisión de cal é a mellor forma de prestalo. Fixemos unha memoria que, perdone, señora Val, pero que pon o exemplo, analiza con 1.100 menús e con 2.500 menús, polo tanto, si prevé que vayan medrando a demanda no futuro. Sigo esperando que me diga vostede que informes precisa, que necesita, porque me puxen a súa disposición antes da seguinte comisión e non me preguntou nada. Entón, se nos di que necesita, podemos ilo avanzando e ilo preparando, porque, como sabe, pues desde o departamento hai un traballo importante feito neste aspecto e estamos esperando a que nos diga cales son as dúbidas. Temos que tomar esta decisión e nós seguimos convencidas de que é a mellor. Pero eu quero decir, para nós o modelo non cambia, e isto é moi importante, e isto é que non, é verdade, eu pido, porque o dato mata o relato. Vamos a ver punto por punto en que mellorou o modelo. Entón o modelo de Ames é o mesmo que de Compostela. En que modelo? Mellora acaso no suministro de alimentación, na compra de produto de proximidade? Mellora? Xa lle explicamos que sí, non mellora, na comisión quedou claro que non. Quedou claro que non, porque así o contestou o asesor xurídico, e esa é a clave do asunto. Entonces, vir aquí é que necesitamos unha hora, pero é moi importante, e ademais isto é moi importante. Mire, solo un 30 segundos. Isto non é unha competencia do Concello. Aquí non temos un problema. Temos un problema, por exemplo, en materia de vivenda, donde os alugueres se incrementaron un 21%. Aí é onde se había que crear unha empresa pública. Entonces, salirnos ahora aquí cunha solución de crear unha sociedade mercantil, dende logo ten máis competencia no ámbito do planeamento. No ámbito do planeamento ten máis competencia. E, sin embargo, en comedores, que foi unha competencia transferida á Comunidade Autónoma no ano 82, non temos competencia. E non hai unha alarma en este ámbito. E crean unha empresa pública para deixar o tema como está. E complicar a vida institucional do Concello, porque esa é a realidade. Retomamos o debate. Complicala por unha boa causa. Se vos parece, o vindeiro luns, Miriam Louzao, Borja Rubio, Marta Val, María Rozas. Chegamos, agora sí que sí, prácticamente o final do programa. Retomamos, agardemos este vindeiro luns, a non ser que a actualidade vaya por outro lado, pero un tema que polo que se ve concita debate. Graciñas aos 4, boa semana. Moitas grazas.